En definitiva, fomos capaces de identificar e poñer en marcha distintas iniciativas que nos permitiron facer un mellor uso dos recursos farmacoterapéuticos, mantendo as prestacións e a súa calidade. E, ademais, Conseguindo por importantes aforros, aforros que fan posible que se das comunidades autónomas máis solventes, que pagan con menor demora aos proveedores e que non tiveramos que recorrer aos créditos xeico ni ao plan estatal de pagamento a proveedores. Estes excelentes resultados foron posibles gracias ao grado de desenvolvemento e implantación que conseguimos na historia clínica e na receta electrónica e, sobre todo, a implicación e compromiso de todos os pacientes e de todos os profesionales sanitarios, cos que seguimos traballando para avanzar na mellora do sistema. Levamos tres anos implantando medidas, tomando decisións, pero para garantir a solvencia e a sostenibilidad do sistema sanitario público temos que seguir avanzando. É o momento de traballar todos xuntos, as comunidades autónomas, os servicios de saúde e o Ministerio, para entre todos poder preservar o noso sistema sanitario. Queremos manter a equidade e a calidade e seguridade das prestacións sanitarias. Queremos, queremos aforrar no prescindible para poder invertir no necesario, no que de verdad aporta valor para o paciente. Moitas gracias.